viajamos, ese mapa es un punto de encuentro. Que o destino tiña, en un libro escrito no longo. Muy boas, son Fran de Lobeira y bienvenido a una nueva entrega de las Conversas de Lobeira. Estamos hoy en el puerto de Porto do Son, en otra de estas conversas 360 grados que buscan pues darle una vuelta a esto de las conversas. Atopámonos en la punta do Peirao, en Porto do Son, agardando a que llegue o noso entrevistado de hoy, que es un gran divulgador e mariñeiro de nuestra tierra. Chámase Rogelio Santos. Tengo una canal de YouTube llamada Rogelio Santos Queiruga, muy famosa, con milleiros de visitas. Ímolo conocer un poquillo más, se cabe, porque hay moitas, hay abundantes conversas con Vagón 91, con Orgullo Galego, mesmo xente da Sociedade de Traductores de Nacional. Pero nos imos tentar pues, falar con él y darvos un poquillo más de información, comenzar esas cosas que se lle ocorren aún cuando escoita una conversa y que dice, ¿por qué ninguén yo preguntó? Pues imos yo preguntar, imos pasar a coñecelo en canto chegue. Así as verbas fluíron, haciendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. E así comenzaron as crónicas, así as verbas fluíron, haciendo que o tempo parase. Bueno, Rogelio, pues moitas grazas por darme a oportunidade de vir falar contigo aquí a tua embarcación, a Milena, que vamos a falar sobre ela ao longo da conversa esta. Pero antes de nada, a pregunta raíña da Lobeira Today, que gustan os chícharos? A min, a verdade é que me encantan, sobre todo na primavera, ca caldeira de Marajota e patatas novas, están mallados. E agora, dúas preguntas que, claro, estar grabando onde estamos grabando, porque como estades vendo, estamos no pantalán do porto de Porto do Son, xa amarrados, este home acaba de chegar de traballar, está perdendo o tempo aquí con Fran de Lobeira. Entón, praia ou montaña? Pois eu, para o traballo, o mar, porque eu estou orgullosísimo de ser mariñeiro, pero vamos, enamorado do mar hasta as trancas, do mar de Galicia. Pero, unha vez que acaba a jornada de traballo, a mí gústame máis o monte. De feito, desde que empecé a traballar no mar con 18 anos, antes pasaba todos os veráns na playa nadando e todo eso, e empecé a ir ao mar e deixei de ir á playa, e prácticamente non a piso, justo de máis o monte. E a última, aldea, vila ou cidade? Pois para min o mellor do mundo é a aldea. Non hai nada como vivir na aldea, ter certo grado de intimidade, de tranquilidade, de privacidade. Si vives nunha casa que teña todo eso, pois en Galicia vives no auténtico paraíso insuperable. Pero sí me gusta ter as vilas e as ciudades cerca para ir de visita, para ver a amigos e todo eso. Si de feito, ajústeme si podo, viaxar, e teño visitado algunhas das ciudades tanto de España como de Europa, e ajústame, pero para vacacións, para uns días. Para máis que uns días eu quedo moi coa casa. De feito, últimamente quedo moito coa casa. Que levou a un rapaz, a Rogelio, ¿no? Porque isto xa o dixeche moitas veces, pero teño que preguntar para empezar, ¿no? Que te levou a botarte ao mar dicindo, como dixeche en algunhas entrevistas, que te mareabas moito? Porque eu sei o que é marearse e de verdade que é moi loable para alguén que se marea meterse nunha embarcación así pequena. Ademais, o movimento dunha embarcación pequena, que é moi diferente a unha embarcación máis grande, ¿no? Que te levou a iso? Foi a necesidade? No, a ver, é que eu a verdade é que crieime desde moi pequeniño entre mariñeiros e tamén entre labradores, porque a miña casa, a casa da miña familia, meus abuelos, meus bisabuelos, meus pais, eran a típica casa das zonas costeiras que se vivía un pouco do mar, pero tamén da terra. Na casa de meus abuelos había vacas, aínda que eu esa parte xa pouco a toquei, pero aínda algunha vez aínda fun ao batume e apañar as patatas co arado de man e todo eso, e tamén arrendar o millo co arado máis dunha vez teño ido.
de pequeno montei no caniso, a canisa das leiras, cantidade de todas as actividades, non? Entonces a min sempre me gustou moito o traballo físico. Traballar cas mans, estar en contacto ca terra, co mar, ca naturaleza, traballos dese estilo. E a verdade é que eu de empezar a amar empezou pois porque meu irmán mo planteou cando cumplimos 18 anos de edad. Hasta ese momento, despois de morrer meu pai con 14, estuvera máis pois axudando na casa a cuidar de miña abuela que estaba acamada, axudaba a miña nai con cousas das leiras, tamén a meu irmán no mar. E ao cumplir 18, pois díxome meu irmán: "Mira, por que non vas cando a min ao mar, que me fai falta un home e tal, e aprendes o oficio e todo eso?" E dixen eu: "Bueno, pois mira, non tiña nada mellor que facer e tampouco era algo que me tirara para atrás." Pero si sí é certo que os primeiros anos eu mareame a diario. E por marearme a diario refiérome a marearme a devolver 6 ou 7 veces todos os días. O sea, acababa botando o fel. Sí. Sí, acababa destrozado. Pero eu, claro, miraba para veciños meus, familiares, primos, que toda a vida foran mariñeiros e que seguían sendo mariñeiros, e hasta en mares moito peor que estos, no Gran Sol e por todo o mundo, sí. Eu decía, bueno, pois eu non podo quedar atrás, non podo ser menos, ni me vai a achicar isto. Porque ao final o do mareo é unha cousa fisiológica que uns nasen co don de que non se marean. Desde que entras nun barco non se marean nunca, e outra xente como a mí mareábamos moitísimo. En cambio, agora, desde fai anos, non me mareo prácticamente nada. Ainda que haba un temporal, non me mareo. Jo, é a costume tamén. Eu penso que ao final acabas acostumbrando. O que pasa é que moitas veces hai certas persoas pois, que non acadan esa costume e desisten antes. Porque tiña compañeros que os tiñan que pinchar. E eu embarcaba en fragatas da Armada que eran bichos de 120 metros por 14 que con estabilizadores e tal, e ainda así mareábanse. Non os quero ver nun bote así como este, que o movimento é moito máis intenso, non? Con todo conste que, claro, eu antes dixen que familiares meus traballaron en mares e traballan en mares moito peores que estes, pero bueno, nunha planeadora deste tamaño, estar aquí sí. Con mar de fondo, con ventos fuertes, que eu ao final teño estado no mar, sí. Con ventos de máis de 100 km/h, para unha embarcación pequena, ou mar de fondo fuerte, é moito, a vida poderá perder tanto aquí como dende logo. Na Patagonia. De feito, eu tiña un veciño que era mariñeiro, e ali en Ferrol hai unha punta que se chama Punta Marola, e hai un dito mariñeiro, non? Entre os mariñeiros de Neda, Ferrol, Fene, Parallobre, tal, que din: "Mariñeiro que pasa a Marola, pasa a mar toda." E é certo, porque hai unha zona de mar de fondo aí que é brutal. E ti nótalo nun barco de magnitude, nun barco grande, nótalo, pero que un barco pequeno ali, ti velo a veces, está saindo da ría e está saindo o teu par, un bote pois, como este que estamos vendo aquí ou tal, e dis ti, hostia, Eu sempre admirei moito toda esta xente que anda neste tipo de embarcacións, porque pareceme loable, no? É dicir, van, para o meu punto de vista, van moito máis en risco que a min, cando vou nun barco de maior, no, máis grande, no, por dicirlo así. Eso que falas é certo, e pasa incluso aquí nesta ría, porque ao mellor sales daqui da Punta do Muelle e parece que non está tan mal, e cando chegas a Punta do Castro de Baroña, que é a salida da ría, aí nesa punta suele haber aí máis oleaje tal, e incluso aquí na Punta da Sagrada, xusto aquí salindo do Son, tamén as puntas son zonas onde suele haber marejadas máis peligrosas, sí. E parece que non, pero bueno, a cousa move. Sí. Entón, ti meteste ao mar e todo o rollo, e en que momento te redescubres? Non, te descubres como que o comentaste tamén en alguna entrevista, é que vimos moito sobre comentarios de outras entrevistas, non? Que comentaste que comezaras a escribir nun blog. A raíz de que ti volviche a estudar, ¿no? Como foi ese proceso? Como te descubreches, como dixeches ti, pues mira, pues vou a plasmar aquí o que se me pasa pola cabeza? Pois, inicialmente foi por eso, porque retomei os estudios e primeiro quitei a ESO por adultos no Instituto de Ribeira, no número 1, que foi unha experiencia fabulosa. Os profesores animaron a que por que non facía o bachiller tamén. Así que nada, matriculeime para facer o bachiller polas tardes ao Vir do Mar. Eu fíxeno traballando, ao Vir do Mar pola tarde iba por nocturno todo o que podía. Ás veces, se chejaba tarde do mar non podía, non? Pero bueno. E aí o meu profesor de lengua castellana, Xavier López Marqués,
puñeron a facer moitos comentarios de texto, chocoulle que un mariñeiro escribira ca sensibilidade ou co toque que eu tiña, según el, a todo isto, porque eu ainda non o acabo de ver. Si o vexo é por a cantidad de comentarios que me fai a xente de que o fajo ben, e que, bueno, era un pouco o que me decía el, non, que conectaba, que... Sí. Que tiña moitas faltas de ortografía e moitas faltas de tal. Eso pásame tanto en castellano como en gallego, a verdad, porque eu, aínda que son habitualmente, o sea, sempre falo en gallego, pero gallego eu chamolle gallego do pobo, gallego sí. Chusmo, da chusma do pobo llano. E claro, utilizo moitos castellanismos, e tamén utilizo moitas palabras que ao mellor só as hai aquí en Porto do Son ou en Queiruja, que son moi sí. Moi da terra, non? E son un pouco cabezudo con eso, porque claro, non quero que os meus veciños, cando me leen ou cando me escoitan, dijan, cambiáronnos a Rogelio, porque ao mellor podería falar máis normativo, pero creo que perdería un pouco a miña claro, sí. Esencia. Entón trato de ilo facendo paulatinamente, sí, non? Moi suavinho, non? Claro, de porque creo que sí que é bo incorporar todas as palabras que sean do gallego e non do castellano. Cando se fala castellano, pois falase castellano, pero cando se fala gallego, creo que é importante usar as nosas propias palabras que as temos da terra. Como din nas redes, non, as linguas non son das academias. A lingua é do povo, non? É do povo, efectivamente. Pero bueno, gracias ás academias tamén se sí. Recuperan moitas palabras e nos animan a que a utilicemos. Hai moito no lugar da Lobeira, en San Sadurriño, dice moito vades. Ah. Vos vades ir a... E claro, vades é unha mestura rara entre sí. O vais castelán e o ides galego, non? Entón, vos vades ir... E é super normal escuitalo ali. Pois a min todas esas cousas parecenme super chulas. As que son propias nosas e que xurdiron aquí, que é onde ten que xurdir o idioma, ten que xurdir aquí, non ten que... E cambiase aquí tamén, é dicir, sí. O sea, ao final cambia aquí. Efectivamente. Entón... Pois, perdona, porque eu fume polos erros de Úbeda. A pesar desas faltas de ortografía, gramática e tal, a min o meu profe animou-me a escribir e díxome, mira, por que non te fas un blog ou algo, escribes todo o que se te ocurre e tal? Entonces, nada, eu tiña o Facebook donde colgaba fotos, bueno, pois o típico memes ou unha canción que sí. Me gustaba, sin máis. Empecé aí a comentar pois temas de noticias de actualidade, de política, de corte social, tamén cousas do mar, cousas da aldea, todo o que se me ocurría o comentaba. Eu non me din de conta de que tiña a privacidade posta para todo o mundo, o sea, estaba aberta, non a tiña limitado aos amigos. Sí. Probablemente o fixen eu cando creín a conta, pero non o fixen conscientemente, porque eu a verdade é que non controlo moito de informática nin de redes sociais. A pesar do que poda parecer, non controlo. E entonces, de repente empezoume a escribir xente de todos os sitios de Galicia a decirme que bonitas as cousas que contaba, que escribía, que empatizaran moito comigo, que conectaran moito comigo, que porque non escribía máis. E, sobre todo, cando falaba de cousas que tiñan que ver ca miña profesión ou co mar, ou co meu sentir así a todo eso, pois como que conectaba moito máis. Entón, ao final decidín, pois eso, facer unha página blog solamente para falar de cousas do mar, de cousas da horta tamén, e de cousas sí. Pois, da miña terra, do meu sentir, pero sin meter ao mellor temas máis polémicos de corte político, sí, social ou tal. Tanto de política. Claro, de feito eu comprometínme cando creín a página de Facebook, a página blog, que iba a falar solamente de temas do mar e temas da horta, que non iba a meter outro tipo de temas, non? Máis ou menos pois trato de ser sí, fiel a non, eso. Non caer en polémicas nin... Claro, porque eu tamén teño as miñas opinións sobre moitos temas, moi legítimas. Que non comulga todo o mundo. Claro, sí. Entón o que collo é expresoas, pero na miña página de, o sea, no meu perfil de toda a vida de Facebook, pero na página, e tamén fajo o mismo en Instagram, en YouTube e tal, trato de generar contidos que valan para todo o mundo. Eu penso que xeren conciencia, pero que sí. Non creen polémica. Sí, ou en todo caso, a ver, ás veces hai temas que poden ser polémicos, porque hasta o feito de devolver un lubrijante ao mar ou un asentolo ao mar crea polémica, porque hai mariñeiros que din, ou xente que di, que, pois, desde que é unha parvada que o faja, porque vai a vir outro ou vai a culler, ou porque non fai ninguén, hasta os que dudan de que eso poda ser certo. Sí, ti tiras sí, un para enseñar, pero depois sabe Dios o que levas por detrás. Entonces claro, polémica, é imposible sempre non... Sempre se vai xerar unha claro, polémica. Sempre vai haber unha polémica, pero bueno... E tamén moito, mentre saiba envexa,
vais a intentar xerar ese mal rollo, ¿no? Tal, eso, pero bueno, eso tamén pasa. Pero bueno, hai libertad, así que eu animo a xente a que escriba o bo e o malo, que non hai ningún problema, que eu teño o lombo para aguantalo todo. Gracias a Deus. Mira unha cousa, entonces ti creas ese blog, ¿no? Uh-huh. Esa historia, escribes e tal. Uh-huh. En que momento decides, ¿no? Porque eu, no meu caso, teño moi vívido, ¿no? Ese momento. O momento en que decidín levantar o móvil e empezar a falar ya un teléfono, ¿no? Sí. E máis, atasei o que vía no teléfono, o que me imaginaba que estaba no teléfono, sí, para falarlle ben o teléfono. Sí. Entón, en que momento ti decides levantar o móvil, empezar a gravar eses vídeos e empezar a narrar eso que ti escribías, comezar a narrarlo nos vídeos, a narrarlo nos vídeos, ¿no? En que momento hai ese cambio? Bueno, eu creo que sobre todo tuvo que ver sempre influyen moitas cousas, non? Pero bueno, sí, unha cousa importante que tuvo moito que ver é que últimamente escoitei moitas veces de xente en cofradías, en a calle, entre determinadas personas, decir que os mariñeiros de hoxe en día son moito peores que os de antes, que temos moito menos respeto ao mar que os de antes e todo eso. E a min eso, xunto con ver tantas noticias todos os días sobre furtivismo, que prácticamente parece que se estaba contando en portadas de xornais hasta cando se roubaban ou se levaban escondidos 2 kilos de pulpo, o sea, todos os días noticias, efectivamente unha criminalización brutal do sector da pesca, porque, a ver, unha cousa é algo relevante, non? Pero cando todos os días se están dando noticias e cando se fala de que se incautaron, por exemplo, aparellos, pois pouco menos que xa se expresa en centímetros, para que pareça que é unha barbaridade aparello o que se quitou do mar porque estaba ilegal. Entonces, a ver, está claro que hai ilegalidades no mar e que se fan cousas que están mal, como se fan en terra, sí, pero esa criminalización a min repateábame moito, e esa fama e eses disques da xente de que os de ahora respetamos moitos menos os que estamos entrando novos no mar, porque é todo o contrario. Quero decir, eu pertenezo á generación de mariñeiros que máis requisitos temos que cumplir para poder salir a pescar. Pertenezo á generación de mariñeiros que máis impuestos pagamos polo peixe que pescamos. Pertenezo á generación de mariñeiros que máis normas e máis estritas temos que cumplir para pescar. De feito, eu creo que hai algúns mariñeiros dos de antes que, se tuveran que ir ao mar, que as normas que hai hoxe en día, non se safaban. Prácticamente en todos os traballos pasa iso. E esa é outra cousa, efectivamente, que non é unha cousa que sea exclusiva do mar. No. Porque a cantidad de normas... Eu son funcionario, eu son militar, sí, son suboficial da Armada, sí, e eu miro atrás aos meus xefes cando tiñan o mesmo grado que teño agora e digo, nin de coña, sabían moito máis de outras cousas. Uh-huh. Ao mellor a práctica tiñan moito máis pulida, porque os nachos pues, levaban moitos máis anos en cada uh-huh. grau, e eu ascendí moito máis rápido. Pero a hora da verdade, ti miras a preparación que teño que ter eu para ser agora mesmo brigada da Armada Española, e a preparación que tiña que ter un fulano nos anos 90, finais dos 90, para ser brigada da Armada Española, e dista moito, aínda que eles digan que non, a preparación que temos hoxendía é infinitamente superior á que tiñan naquela. Máis que nada porque, sin ir máis lonxe, agora as computadoras que calculan as cousas son moito máis avanzadas e custa moito máis reparalas. Por exemplo, se eu teño que reparar un equipo, teño que ter moitos máis coñecementos. Porque é moito máis complicado. A nivel tripeiro, sí, do equipo, uh-huh. que o que tiñan que ter eles, que o mellor pues, era un relé ou un condensador ou tal, ¿no? Entón, sí que é certo, ves en todos os traballos. Meu pai é chofer de autobuses e os choferes que hai agora non eran os choferes que había antes. Pasa en todos, eu penso que en todos os traballos que botes hai ese problema de non sei se ti tes esa percepción, pero eu penso que sí, que hoxe a xente eu teño, a percepción de que estamos a todos os niveles, en todos os traballos, cunha cantidad de normas brutal, pasa, sí, incluso a nivel da administración pública, todo, unha cantidad de normas brutal, super estritas, e tamén a precarización e a baixada de salarios non sucede solamente no mar, sucede, claro, a todos os niveles. Logo, ¿no? Eso, que hai que traballar moito máis agora, claro, para obter moito menos do que se obtiña antes. Era o que, mira, hoxe co que pescamos, ao millor 150 kilos de peixe, e ao millor a mitad tranquilamente vaise en impuestos. Claro. Fai 20 anos con esta cantidad de peixe, ao millor xa non teñamos que ir ao mar en toda a semana, pero hoxe en día non o podemos permitir,
porque a mitad eso, a mitad vais eche en impuestos, claro, luego, a no ser o resto. Impuestos, as subidas dos carburantes, a subida... Efectivamente. Pero isto pasalle tamén as... Estamos politizando as, pasalle... Bueno, isto é, máis que politizala, é un baño de realidad. Sabes, que, sabes, que a xente o sepa. E que eu non podo decantarme políticamente. Non en público, en privado sí, sí, pero en público non podo. No, pero ese é un baño de realidad. Non estamos no, culpando claro, a nadie. Está, está estamos claro, expresando claro, que hai... No, pero sí que é certo, que é certo. Porque eso ao final foi un pouco que me motivou a mí, non? Que eu quería que a xente supera da miña voz o que é o mar hoxendía, o que pasa, o que nos enfrentamos. Que se eu devolvo un lombrijanto ao mar porque está en veda, que se me vexa, que a xente o vexa como o devolvo, que o sepa. Creo que é importante que a xente conosa da boca dos protagonistas, sin que ninguén este por detrás inclinándonos a un lado ou a outro, porque ao final... Nos medios convencionais de comunicación hai moitas presións de todo tipo e moitos poderes, non? Aquí nesta lancha o único poder que hai son eu e o vento, e o mar e os peixes que me veñan. E que eu conte a verdad. É o único que limita. E, en ese sentido, bueno... Estáme sonando aí eso, casi que vou a pajar. A pajalo, porque seguramente xa hai aquí. Non, no, que se vai a dar. Si, sí, apajámolo. Ou contesta, eh? Non esto, creo que sea, non ha de ser importante, pero pensei que o bloquealo que se me silenciaba todo. Eu puxe no modo avión máis que nada porque no, depois, estar grabando... Depois chamolle, porque se si fora importante sabes, antes revisei os eu whatsapps... Eu que o estar grabando, se si me entra un whatsapp ou algo, entra o sonido do whatsapp vale, tamén. Vale, non te preocupes. No. Pois, eso que eu quería que se conocera da miña propia voz, como é o mar hoxendía... Sí. Pero non solamente eso de devolver un lombrijanto ao mar ou unha sentola, sino tamén que a xente conosa pois toda a diversidade que hai no noso mar, toda a riqueza que hai no noso mar, porque creo que ao final eso é o que pode realmente facernos consciente da importancia de coidalo, e que co mar non está conectado solamente o mariñeiro que anda na lancha, sino tamén toda a persona cando vai pola calle tira un plástico ao chan ou cando está na súa casa, según o que bote polas alcantarillas, pois vai a ir acabando ao mar tamén. Entonces, para que a xente se dede conta do que está implicado, que pode haber máis motivador que ver a un mariñeiro que todos os días está no mar, pois como devolve as especies protegidas de volta ao mar, non as leva para facer unha mariscada, ou que se lle veñen plásticos nas súas redes, que os leve para a terra. O sea, creo que eso... Non che parece que falta moita concienciación, iso? Moita, unha labor grande de concienciación. A ver, menos lapiceiros con forma de, sí, de contenedor e máis concienciación. Sabes o que pasa? Que nos últimos tempos está habendo, hai unha crisis de confianza brutal. Entonces, seguramente o que máis fai falta é máis exemplo e menos palabras, porque ao final a maioría das cousas que eu lle podo contar a xente xa o sabe, pero o que falta é a alguén que o faja. Eso é o que falta, porque ao final moita xente pensa que sea o mariñeiro ou sea un pescador deportivo ou sea alguén que vai dar un paseo pola playa, que se se encontra con un lombrijante en veda que o vai a levar achachado para a casa para comer, é que nin vai, nin quen o vai a respetar. Por que hai esa crisis de confianza? Pois porque todos vivimos nos últimos anos pois unha cantidad de casos de corrupción a todos os niveles, xa non político, tamén a nivel empresarial e a nivel da xente que considerábamos pois como te explicaría? Como, sí, é máis un pouco, entre comillas, os nosos dioses, non no sentido religioso, pero sí, sí os nosos referentes. Claro, os nosos referentes. De repente está caendo todo. E non falo solo de España, o sea, falo a nivel mundial. Monarquías, xente adinerada, empresarios, políticos, xente, líderes religiosos, todo eso copaba as portadas dos xornales, das televisións, a todas horas, que non é que o dixa eu ou me invente eu. E claro, eso minou por completo a confianza da xente. Entonces, eu creo que o que máis fai falta hoxendía é exemplo. Concienciación sobre temas medioambientales ou temas de coidado do mar ou da naturaleza. Faise moito, pero eu creo que tamén hai a percepción de que moito de todo eso, incluso por parte das empresas, que é publicidade, pero que é falso, que non é real. E chexase moito máis cando che ven facer algo que é de verdade, e ademais de que che nace do corazón. Eu non tiña necesidade de facer os vídeos nin de gravar devolvendo o lombrijanto ao mar, porque claro, porque eu vivo
de pescar ben e de vender o peixe que mo paguen ben. Nos dedicámonos sobre todo, pescamos un pouco de todo, pero pescamos moito peixe do que é caro, por así decirlo, non? Marisco, rebalisas, sargos, e pescamos ben. Entón, o meu xornal depende de que mo paguen ben na lonja, e vamos a pagar ben na lonja porque pescamos bo material. Entón, eu non necesito para nada gravar o vídeo do lombrigante nin da sentola, pero a sociedade sí que o necesita. Sí, ese que sí, A ese que sociedade sí sí. que o necesita. Porque E a gente ademais ve. que é bonito ver que pese a todo ese pésimo exemplo que hubo do que falei antes, que hai tanta xente que realmente si ten bo corazón e que si cree que eso é importante e que na súa casa fai esforzos Ola. tamén por cumprilo. E no meu sector tamén, cantidad de mariñeiros que o fan, creo que eso debería verse máis. Porque que deberíamos facer? Ti mira, por exemplo, pasa moito na zona da Ría de Ferrol, non? Que tes falado dela. Que deberíamos facer cando nos aparece o típico, xa non furtivo, senón o típico mariñeiro que vai á ameixa e como colle uns quiliños de más, tal, véndeos por fora. Que deberíamos facer ante iso? Porque eu teño claro. Eu teño claro que non debo comprar así. Pero que deberíamos facer? Eu creo que non deberíamos comprar ese marisco que non sea por Digo, porque a mí causes, dá má sensación de sí, que pan para legales. hoxe e fame para mañá. A ver, eu que desearía é que o máximo de persoas posibles pudera ter traballo no mar e ganarse a vida honradamente e podendo dormir tranquilo sin ter que andar levando nada agachado nin tendo salarios baixos. Eu creo que esa única maneira que se pode conseguir é a través de respetar as normas e de seguir os cauces legales. E cando algo nos parece abusivo dentro deses cauces legales, bueno, pois tamén temos a oportunidade de protestar e temos a oportunidade de votar a quen creamos que o pode facer mellor. Sí. O sea, hai uns cauces que son os que hai realmente, pero andar cas cousas agachadas no bolsillo, Non, eso non. non vai a producir ningún beneficio, nin a nivel de actualidade, nin no futuro. Inda que nos parece que sí, inda que o que o fai parece allí que sí, ao longo non. Eu penso que ao longo é unha carencia que vai ter. Claro, e ademais, vamos a ver, en Galicia, en España, tampouco estamos mortos de fame. E os que, vasme entender agora o que quero decir, e sobre todo os que vivimos no sector do mar ou alrededor do sector do mar, sempre imos a ter un peixe para levar para comer. Aínda que poda haber dificultades en Galicia, non somos dos que peores dificultades temos, porque quen vive nun piso nunha gran ciudad non ten horta, nin ten un familiar a quen lle botar unha man ou que lle podan botar unha man a un. Que nisto tamén non hai solamente que pensar en un, en un, en un, en un, en un, tamén hai que pensar nos demais. Que ollo, que hai moito diso, verdade? Hai moito Hai deso. Eu, moito por exemplo, egocentrismo, moito rollo sí, de claro. eu primeiro e despois os Mira, demais. eu vivín moito, eu vivo nunha aldea, nunha parroquia que é Iruja, da que me sinto super orgulloso. Por qué? Porque está composta de xente moi diversa, pero toda moi traballadora. Que eso, traballaba no mar, ou na fábrica, ou noutro tipo de traballos, incluso moita xente na inmigración. Que traballaba tamén as leiras e o campo. E éramos moito de isto que se facía antes tanto, de irlle botar unha man ao veciño, a botar as patatas, a botar o millo, iba a familia toda xunta. E tamén se levaba moito o de, pois, teño peixe de sobra, levoche medio capacho de peixe, e esa persona mañán traeche medio saco de trigo ou traeche O outra cousa. patacas. Claro, entonces nesto, os que vivimos en Galicia, os que vivimos nunha terra tan rica como é a nosa, en oportunidades que aínda as temos, que poderemos pasar dificultades, pero ímolo a ter máis fácil que unha persoa nun piso nunha gran ciudad que non ten unha horta, nin ten un familiar ou un veciño con horta, non que lle dé a patata, senón que lle poda ir axudar a botar as Sí, patatas. por A exemplo. eso eu me refería, non pensar tanto en que nos den, que nos den, que nos den. Por que non pensamos un pouco en ir botar unha man? Lémbrame, isto lémbrame, é o que me mola, ves, destas conversas que non teño guión. Isto lémbrame de aí atrás, hai uns anos que naceron os bancos de tempo. Lembraste? Pois eu Sí, toco a sí, sí, guitarra, sí, pois sí que me vou dar un acordo. curso de guitarra e iso Sí. dame créditos para asistir a un curso de cociña. E Sí, eran sí, bancos sí, de sí. tempo no que a xente, pois, uns ensinabanlles a outro e ao final. Pois eso practicouse toda a vida na É que miña iso, parroquia, de claro, maneira natural. inventárono nas cidades, pero que ao Sí. final iso víñase facendo, porque eu recordo cando iba ás patacas con 10 anos, aló no 88 tiña eu 10 anos, Sí. pois tío, eu íbamos ás patacas, íbamos todos os veciños, as primeiro as do meu pai, despois as do veciño, outro día as do outro. Na miña E ao final casa tamén. E direiche que ao final, vouche a unha cousa,
temos dado moito peixe a veciños, a familiares e tal, pero eu creo que sempre recibimos moitísimo máis do que demos. Opa. Porque a min teñenme chejado a casa familiares hasta se me descoido con medio pernil de porco. A veciña e meus pais. A xente é boa e generosa. Os pais son dos, o sea, un matrimonio moi maiores, non? E eles viven sós. E siguen cultivando tomates, cabaciñas, de todo, como se fora para 4 ou para 5 que eran antes, non? Entón, claro, teñen, pero unha barbaridade, un porque montón. Co tempo tamén van mellorando, non? Van mellorando. E a terra é moi produtiva, a terra dá moito. Tío, pero veñenlle a veces con cabaciñas a miña mãe, que miña mãe dáme a min, que non sabes que facer coas cabaciñas, que dis ti que vou facer con xelo, únicamente, porque xa, tens pois que ves, con aí. Ese era o que che quería decir, que aquí é verdad que podemos ter dificultades, e a ver, non quería decir que ninguén pase fama ou que ninguén pase... Evidentemente hai xente que pasa problemas, é duros e serios. Está clarísimo. Pero a persona que compra por detrás un kilo de nécoras a un furtivo ou de percebo, que sea, non vai morrer ca fame por non comelo. E esa persona, claro, tampouco a vou a criminalizar, porque ao final esa persona ao mellor está buscándose a vida, buscando a maneira de quitar pois algo para comer tamén, para vivir. Entón a mí non me gusta criminalizala. A mí o que me gustaría é que esa persona pudera ter un traballo máis estable do mar, pescando esas nécoras ou eses percebes, legalmente. Pero legalmente, ese é o que me gustaría. E eu creo que eso solamente se pode conseguir si todos os que estamos dentro da lei, os que somos profesionales e temos permiso para ir a pescar, si nos esforzamos por cumplir as normas ao máximo, e si a xente que está nas súas casas se preocupa ao máximo tamén por non tirar plásticos, non tirar pinturas polos alcantarillados, polo váter, como se tira moitas veces, aceite, sí. Ou aceites, ou de todo, porque pode parecer unha tontería, pero unha tontería tamén me podía parecer a min entonces levar un pulpo ou dous para a casa de menos dun kilo para comer, sí. E facía unha caldeirada, e podía decir, son dous pulpos, non importa nada. Facían aí anos o símil, cando abreu o IKEA de Coruña, facían o símil, no? De que o IKEA de Coruña era o IKEA que máis gastaban lápices, porque ao principio de abrir o IKEA chegaba a xente e collía lápices apuñados e os deixaba no bolso, non? Sí. Roubaban lápices. Sí, roubaban lápices, sí. E dice, claro, se ti, como usuario final do IKEA, vas e roubas lápices no IKEA, que che asombra de que un ministro de Hacienda defraude claro, 1,5 millón de euros claro. O fisco, é que ao final eso é a crisis esa de confianza da que eu che falaba, que genérase unha cousa que parece que todo o mundo é malo e todo o mundo temos unha cara por diante pero por detrás que todos roubaríamos, non? Non é certo, pero non é certo porque eu non devolvo o lembrijanto a mar, eh? É certo porque se te posa mirar, por exemplo, últimamente hai cantidad de xente que espontaneamente está recollendo a basura das playas, cando vai á playa e mete dentro do da bolsa, eleva, non a que generan eles, sino a que encontran da outra xente, ou ás veces incluso restos de redes e de aparellos de xente que anda, bueno, a pescar, flipara, que se perde. Eu flipara, hai moitos anos, estou che falando entre 96 e 98, era eu mariñeiro. E fóramos, non sei onde cadráramos, non me acordo en que porto fora, cadráramos co San Jones, que era unha fragata canadiense de entón. Os mariñeiros canadienses eran mariñeiros moi maiores, en idade, donde aquí a armada pois ata pode haber un mariñeiro de 40, pero de máis de 45 xa non, porque pasanche como un retiro, non? Pero ali non, ali eran señores que podían ser o mellor como meu pai, sabes, daquela. Podían ter 50 e pico e tal, eran señores tal. E cando vin sacar a basura aos canadienses, alucinoume, porque sacaron a basura, non? Pois plásticos, tal, non sei que, e de repente unha bolsa era de filtros de tabaco. Ostras. Os filtros de tabaco, nada máis. O sea, solo colillas. Sí, era sí, unha sí. bolsa de colillas. Dixe, hostia, colega. E dixe eu, que preparados, sabes, isto de que preparados están os de fora, que dixe sí, o esposo sí, Manquiña sí. no sí, en Airbag. Sí. Que preparados están estes nachos, como reciclan. E aquí non había ni daquela, no 96, 97, que merda había aquí. Aquí non había ni reciclaxe, prácticamente non se separaba nin plástico de orgánica, no. Eso empezou despois, pero claro, chegas a un porto tal, nunha fragata de vapor, que nos íbamos nas fragatas de vapor, nas tipo Baleares, e chegas aquela fragata tal, toda limpiña, toda impoluta, e sale o Nacho cunha bolsa de filtros de tabaco, diste, o sea, de cabichas. Sí, sí, sí. E diste, hostia, chaval, e eu así, guai. Sabes? Pero isto, claro, e ti mira, no? E mira ahora, no? E dicir,
daquela que mesmo se podía fumar dentro dos, dos barcos españoles, e no canadiense, no. Por eso hai xente que me di, a ver, Rogelio, pero ti di a verdad, nunca levastes unha séntola para a terra, nunca levastes unha nécora, nunca fixastes algo tal. E eu sempre lle dixo, a ver, este libre de pecado que tira a primeira pedra. Eso por un lado. E por outro lado, isto da consciencia medioambiental é todo moi reciente, pero non para o sector do mar, para todos os sectores. Os coches hoxendía contaminan moito menos que hai 50 anos. E menos que contaminarán. E menos que contaminarán. E menos mal, porque antes apenas había coches. Si ca cantidad de coches que hai ahora contaminaran como contaminaban antes, non podíamos respirar nin aquí, xa non dixo Madrid, nin aquí. Porque antes había en cada aldea un par de coches, e ahora hai... que ten Estados Unidos. Claro. Entonces, co do mar pasa igual. Non hubo sempre este nivel de normas. As sentolas ovadas non estuvo sempre prohibido leválas para a terra. Ou as nécoras con ova. Non é a primeira vez que vexo un langostino con ovo. Claro, efectivamente. E a vigilancia tan estrita como existe ahora non existeu sempre. A exigencia en canto a cumprir todo isto tampouco non existeu sempre... así. Entonces, ao final todos temos que ir concienciándonos, os do mar e os de terra tamén. Bueno, entón, volvendo a onde estábamos, no, ao principio de todo isto, entón ti creas a canle de YouTube, cando a creache, por certo? Porque eu descubrín Rogelio Santos Queiruga cando empecei, despois de empezar a facer a lista das 50 do YouTube, houve unha das veces que encontrei, penso que foi para de outubro, xa metín, e tiña 800 e pico seguidores. Cando a descubrín tiña 500 e pico. Pois entón, foi fai moi pouquiño tempo. Sí. Fai moi pouquiño tempo, anos, sí. No, que va. Un ano. No, un ano ou menos incluso, un ano ou menos. Non che sabría decir exacto, pero poñamos ao redor dun ano máis ou menos. Por qué? Pois porque claro, eu empecín... Si podemos falar de o mellor o verán pasado? Sí, pode ser. A principios do verán pasado? Pode ser. Pode ser. Tería que comprobalo, pero máis ou menos. Eu sei que a descubrín en agosto, máis ou menos. Pues en agosto puxen na lista que tiña 564, 568, e cando a volvín tomar o dato para en outubro sacar a lista de setembro, sí, que coido que foi a donde retomei e xa empecé a facela cada mes, sí, pois aí xa tiña 868, unha cousa así, 864, non sei, estou falando de memoria, tampouco sí, perdoa de mí. Sí. Pero eu penso que foi aí. É a máis reciente, porque eu empecé en Facebook, depois empecé tamén a compartir contenidos en Twitter e en Instagram, e o canal de YouTube foi o último que creei, e creeino porque, voxe así por qué, porque hubo xente, sobre todo profesores de institutos e de colegios, que utilizaban, querían acceder aos vídeos. Claro, ajustaban os meus vídeos para utilizalos en clases, claro, costaballes máis, e dixeronme, por que non subes a YouTube, que ademais ten mellor calidad de imagen e de todo, facilítase, pois, que o podan ver. Así que collín subo os mellores contidos. Decíanos, como te contei antes, decíanos dúas redeiras que estaban aí traballando, cando lles comentábamos, vimos falar con Rogelio, Rogelio xa é máis famoso que Belén Esteban. E dixe miña muller, menos mal, tamén, que terá moitas máis cousas que dicir que Belén Esteban. Como levas iso no teu día a día? Como levas todas estas entrevistas que te chame un da Lobeira, que te chamen da Primeira, que te chamen da Sexta, de outro lado, tal, para falar contigo? Como levas? Pois mira, eu a verdade é que cando empecín con todo este tema das redes sociales e todo eso, eu buscaba contar a miña historia e buscaba contar verdad. Non buscaba nin likes, nin buscaba fama, nin buscaba relevancia, nin nada deso. De feito, hubo moitas cousas que me chamaron e me propuxeron que nun primer momento rechacei. En cambio, despois dixe, eu son parvo. Si me dan a oportunidade de ir á tele ou de facer cousas que podo chejar a xente que non chejo a través das redes sociales, pois por que non aproveitalo, non? Ademais que por unha causa boa é algo bonito. A ver, a mí gusta má xente. Recibo tanto cariño e tanto aprecio da xente que moitas veces me sobrepasa. Hoxe cando salimos para o mar, no mar non sempre se está ben. Hoxe, por exemplo, que andaba a vento, sabía que iba a ser un día complicado, que íbamos a andar a trompicóns dentro da lancha, non? E que íbamos a tardar moito máis en chejar a terra, como ao final pasou. E cando estaba indo, claro, eses días vas máis fastidiado, non? Estaba salindo e mirei o móvil e tiña un mensaje de WhatsApp da xente que eu non conocía, e din a escoitar. E resulta que era unha rapaza
de 5 anos que se chama Antía, de Euskadi, que está pasando uns días na de seus abuelos na Coruña. Me decía que eu, sabes, emociono, me pomo así a piel de jaliña e desármame, ese tipo de cousas desármame moito. E decíame que lle encantaban os meus vídeos, que eran maravillosos, que lle encantaba ver como soltaba os pulpos, como nadaban e todo eso. E ao final mandábame moitos bicos. Estaba, claro, estaba a súa nai con ela, axudándolle para mandar o audio, e de feito despois a nai escribeume para me decir que a súa filla pequena, que era fan dos meus vídeos e todo o que facía, que moito ánimo. Entonces, claro, por eso che dixo que o cariño da xente, o aprecio da xente, a min desbórdame e desármame, e o único que fai é animarme a que o continue facendo, a pesar do traballo que implica e a pesar da exposición que implica estar nos medios e todo eso. Ao final, o agradecemento e esos comentarios son a gasolina que puf, que nos axuda, eso, ¿no? Eso é brutal, porque me motiva, e aparte é que eso encheche de... Eso vale máis que os cartos. Eso é o bonito da vida, é maravilloso. Por eso que eu sempre que vou a colegios ou así a sitios a dar charlas aos rapaces, sempre suelo empezar dicíndolle que me sinto super orgulloso deles e que teño moita esperanza neles, porque ao final vexo gestos como ese que a min fan meter ilusión e fan meter esperanza no futuro, algo que non encontras noutros lugares, porque eso na tele non encontras. Na tele, nas noticias, moitas veces o que encontras son problemas, discusións, bronca, odio. Ao final, era o que decía un amigo meu, que é de aquí de Boiro, ¿no? Que casi irmán, que dice sempre que ao final os diarios o que queren é vender diarios, ¿no? Xa claro. Se perdeu moito ese rollo de o que queren os medios de comunicación informar, sino que buscas informar pero gañando cartos. Claro. Dar o, non é o mismo dicir un titular X o que sexa, que darlle a volta e poñelo amarillista e facelo... É que de feito conste, a min os medios de comunicación todos, tanto galegos como nacionales, me trataron de maravilla. E os traballadores, bueno, cunha un trato exquisito que lles estou super agradecido. Pero eso non quita que os medios que de comunicación... Que se respira, sí, sobre todo nas novas que dan, ¿no? Efectivamente. Que buscan sempre moito ese, esa criminalización, ese falar dos 10 que rouban e non dos 90 que non, etcétera, etcétera. Sí, e máis avivar as pasións que nos pasa a nós tamén, porque a xente. Viña eu pensando, outro día que viña escoitando todas as entrevistas, non, decía eu, jo, isto teño que comentar. E é certo, porque pasa o mesmo cando comezou todo isto da cuarentena, ¿no? Que a xente pues, non podía sair da casa, tal, non sei que. Claro, é dicir, os poucos que saían e o facían mal, para nós que estábamos dende dentro da casa ali mirando, no, non é o meu caso, no, sí, porque sí, eu estaba na Lobeira, pero sí. Dicirme, para moita xente que estaba dentro da casa tentando facelo ben, vían a un tipo, o mellor, por fora, sin máscara, cando empezou a ser obligatoria tal, e esta policía de balcón, no, que lle berraban, máscara tal, e claro, e ti non estás sabendo si esa persoa pues, ten un problema respiratorio, si non a pode levar polo que seña, etcétera, etcétera. Ou tendía a xente a xeralizar, como vían a catro que estaban facendo mal, xeran todo o mundo todos. Que está fora está facendo mal, pero claro, home, xa estás vendo a criminalización que se fai da xente nova co tema todo isto, despois de 2 anos encerrados, calquer gesto, calquer cousa que fan, parece que foran eles os culpables da pandemia de que exista o virus, cando a realidad é de que hubo xente de todas as edades que incumpleu normas ou que o fixo mal. Non os xóvenes solo. Non me acordo a quen, contaba yo outro día. Eu, claro, cando me mandan de volta de Madrid para Lobeira, estuve na Lobeira 15 días cerrado, no, sin sair, e os 15 días fun facer unha compra. Claro, fun facer unha compra para outros 15 días ou 20. Entonces, claro, saio dali o carrito ata arriba, muchacho, casi 200 euros de compra. E dirían que avaricioso. E dime a caixeira. Mira, pero isto é para ti solo ou é para os teus veciños tamén? Dixo eu. Dixen eu, no, isto é para mi solo. Claro. Pero, claro, esta é a compra para o que queda de mes más parte do outro. E xo me dixo, ojalá todo o mundo fixera como a tía, tal, e dixen, logo non fan. E xo, no, aquí hai xente que ven 3 ou 4 veces facer a compra. Sí, no día. Jo, va, tío, pois aí é donde, e disti, todo o mundo, no, non é todo o mundo, seguramente foron os menos, no, pero sí que é certo que te quedas antes co malo que co bon, no. Sí, e, ibas sí, por sí. Madrid e vías a xente toda na rúa e todo o rollo, é claro, dá a sensación de que todo Madrid está facendo mal, pero non, son os que están na rúa nada máis. Claro. Porque canta xente verá pechada no seu pisiño ali,
A realidade é que en Madrid viven millóns de personas. Claro, e se si realmente estuveran todos na calle, imagínate, que no, va, que a maioría estaban cumplindo. Exacto. Bueno, vou facer unha pregunta que fago sempre tamén, así, contra a metade, non sei canto levamos. Carambas, xa levamos tempo. Vou facer unha pregunta que fago sempre. Sí. Imagínate agora que aí o pé do Peirao, o pé da escada, sí, chega Doc Brown, de Regreso ao Futuro, co seu DeLorean, abre sí o DeLorean, dache as chaves e diche: tes 2 horas pa ir donde queiras e falar con quen queiras. Onde irías? Cando irías? A cando irías? Sí. E con quen perderías esas 2 horas falando? Mima, pois é que a través da historia houve xente moi grande, pero eu, se pudera volver atrás, volvería os días antes de morrer meu pai. Falaría con meu pai para decirlle o moito que lle quero e o moito que lle teño que agradecer. É como estás hoxe. É como estou hoxe, sí. Que estuvera orgulloso. Sí. É bonito, é bonito. Eu sempre dixen que iría ver a miña avoa para falar con ela outra vez, porque desto que cando eres novo non valoras as cousas. Claro, pois eu por eso volvería onde meu pai, teño 4 porque... audios grabados de miña avoa que nin sequera puiden recuperar nun teléfono vello, e dame moita mágoa non ter feito todo isto que fixen coa miña veciña, entendes? As cousas de vellos, gravala, gravar a meu pai, gravar a miña mãe, dame moita mágoa non te lo feito cando estaba a miña avoa viva, porque sí que é certo que puiden facelo e non fixen porque non quixen. Entón dame moita rabia. Eu sabes o que fajo en base a eso? Eu, por exemplo, con miña nai, que chocamos moito e discutimos bastante, pero trato de decirlle sempre que podo o moito que a quero, o moito que valoro, o que ten feito por min, e todas, moito, o que non poden facer con outros, pois sí, fajo cos que están vivos, cos que podo facelo. Que guai. Bueno, imos ir rematando xa. Agora vouche dicir que me digas unha canle de YouTube que che sorprendera o último mes, que dixeras ti: hostia, pero isto tamén... Isto tamén o hai en galego. A ver, vouche a decir unha que xa dixen outras veces, porque é a que realmente vin que me sorprendeu. O canal de YouTube de Hola Son Mario. Hola, de Son Mario. Sí, de Boiro. Gústame moito polos temas que trata, pola defensa que fai do Gallego, pero así en plan... En plan non estou defendendo. Efectivamente. Sí, sí que me sorprende, porque ademais é así como un pouco provocador, moitas veces é... E iso tamén fai falta. A min gusta máis xente provocadora, gustame, por exemplo, moito cantante Lady Gaga, porque rompía, gustame este chaval, porque tamén ás veces é provocador. Sí. Gustame moito Ses, cando hai conciertos dela, ir... gústame a súa música, pero sobre todo gústame escoitala falar, porque di cousas, claro, moi boa. Hai bastantes charlas di dela, cousas que che revolven, non? Entón eu creo que iso é o que fai falta moitas veces, ás veces para revolver fai falta un pouco de provocación tamén, sí, non? Sí, sí. Bueno, non se me ocorre nada máis. A verdade é que traía varias preguntas así tal na cabeza, pero coido que xa tocamos todos os temas, Rogelio, entón, moi ben. Iso, darche as grazas polo teu tempo, porque sei o que vale o tempo da xente que no, traballa. Pois eu estou encantadísimo de que viñeras, de ter esta conversa aquí, a contigo, bordo da Milena. A bordo da Milena, si que, poder... Por certo, quedamos en dicir de onde viño de Milena, que a xente xa os coitaría en más conversas, pero de onde ven o de Milena? Pois Milena era o nombre dun barco mercante noruego no que traballou meu pai. De feito, este día, mirando papeles vellos, aínda encontrei un papel destes dos típicos. Non sei se era de mandar cartos. Pois eu penso que o de moitos gallegos era un traballador de maniobras, sí, efectivamente. Que, de feito, meu pai non tiña estudios, sabía ler, escribir, e sumar as cuentas, o básico. Nesa época, como moita outra xente que foi á Marina Mercante ou que foron ás perforadoras, ás plataformas petrolíferas e tal, meu pai na Mercante en 2 anos ganou para facer a casa, unha casa de 3 plantas e 100 metros cuadrados por planta, e facer o bote co que empezou a traballar ao mar aquí para estar cos fillos máis cerca e tal. Pero ganou para todo eso en 2 anos. Algo impensable. Algo impensable. Por eso eu digo que este mundo ten moito que mellorar, non só no tema da pesca, en todo. Porque é moi triste que xuventú que dedica tanto tempo a estudiar e que está no millor da vida,
con janas, con forzas, que é o normal que teña esas janas e que non teña donde plasmalas. E que estean ganando a merda, efectivamente, salvando a palabra, no, pero a merda que ganan comparado co que gañaban antigamente. Eso é moito para que reflexionen as generacións pasadas que pensan que nos deixaron un mundo tan bo, deixaronnos un mundo moi bo en cousas, pero noutras non. E para que reflexionen tamén os gobernantes que porquería, que basura de país ou países son estos, no que a súa xuventud, que está no mellor da vida, non ten oportunidades laborales, cando antiguamente, pois sí, unha persona tiña oportunidades. E a ver se deixamos de criticar tanto a xente moza, que o que necesita é que se faja algo para que, pois eso, para que podan ter traballo e cumprir os seus sueños. E non seguir alongando a idade de xubilación. Efectivamente. Dentro de pouco vamos estar con 75 anos. Efectivamente, nin machacalos, que bastante fastidiado é querer facer a túa vida e non poder facela. Sí, ter o mellor unha carreira de xornalismo e estar nun burger. Efectivamente. En fin, pois ata aquí a nosa conversa con este pedazo de home que nos contou, pois, un pouco máis, se cabe, de esa historia personal, de esa historia que rodea a Rogelio Santos Queiruga, que é o nome da canle, vale, este Rogelio Santos que tanto ten que dicir aínda, porque isto seguirá, digo eu, a canle seguirá, ou? Sí, seguirá, ojalá tuvera máis tempo para subir máis contenidos no meu estilo, pero que sí, que a xente que conte con eso que se girei, mentras hija de mariñeiro se girei. Outra cousa, caixa algunha pullita cando hai reunión familiar sobre a canle de YouTube ou algo? Caixa algunha picada? No, así. Mira, a única picada que tuven hasta o momento foi de miña nai, e vou xa decir por qué. Porque me di ela, desde lo que mal debe de estar isto da televisión e de todo isto e dos periódicos cando che chaman a ti, meu fillo, porque claro, a xente que me conoce polas redes sociales ou pola prensa conoce o Rogelio Mariñeiro, conoce o Rogelio que devolve os lembrexantes ao mar, que enseña os peixes, que conta refráns, anécdotas do mar, pero non conocen ao Rogelio que é xorro, que estás a chamar por ele e non dá vida. Non conocen ao Rogelio que deixa a roupa tirada por enriba da cama, da silla, dun lado e do outro. E entonces, claro, miña nai di así, desde logo que mal está a cousa que te chaman a ti. Bueno, pois, o dito, moitas grazas por ternos permitido vir aquí a gravar. Agardo que todo isto estiverades disfrutando, pois, deste panorama. Coido que o monte que dicías ti é aquel dali, non? Cal monte? O monte que falabas ti cando dixaxe se salíamos e non salíamos, o Monte Louro. É aquel? Ah, no, Monte Louro está por detrás do muelle, sí. Non estuvemos vendo, non. No. Bueno, estivemos neste entorno así, resguardadiño, aquí, non fai tanto vento como afora, que hoxe facía abondo de vento. Aí o que está é a base militar de Iroite. Sí, aí arriba, sí. A subestación, sí. Sí. Que é de terra, non? Sí. É do xército. Sí. Bueno. Pois deixo estar. Está estupando o vento tamén aí hoxe. Estamos nun porto bonito como son todos os portos gallegos, que sí, ademais que están cheos de xente boa. Sí. Moitas grazas a ti por ter accedido a isto, vale, que nunca é fácil cadrar a xenda, xa biche, quedamos hai meses, dixenche, en xullo vou tal, en xullo foi imposible, estiven holgazaneando na casa, estiven araganeando ali na Lobeira, que se está moi ben tamén, e tivo que ser agora, pois, nunha fin de semana que viña de Madrid. Nada máis, a vos darvos as grazas se chegastes ata aquí, a outra destas conversas en 360, que os que tedes jafas de 360 poidestes disfrutar e mirar po Chimpín, mirar para o barco do lado, ver a xente que pasea polo Peirao, etc., ou vernos os nosos caretos, a cara de Rogelio ou a miña cara, que estábamos aquí, pois, a falar destas cousas que falamos. Nada máis, como sempre digo, vémonos noutra e apertas.